Ricardo empeza a comer los churros, para resumir levaba 5 horas seguidas comendo churros, 5 horas seguidas. Entón empeza todo a cubrirse de nubes, comendo los churros, empeza a chover, e el pensa, me cajo na, está chovendo, veisme pasar esta cesta por auga, pero sigue comendo los churros, el jurricho ao lombo e sigue comendo, cando levaba 10 horas seguidas comendo churros. Entón Abelardo Caruncho pensa, me cajo na, o que vai vir aquí, vou marchar daqui, empeza a jardar churros por todas partes, e marcha po toldo, el tamén, porque tiña medo, a xente estaba no toldo asustadiña, pensando, despois deste rayo vai vir un trono, a xente que lle ten medo. Entón ele marchou, xusto no momento en que estaba saltando unha poza para entrar no toldo, xusto nese momento, pam, patam, pim, pum. Pero amigas e amigos, aquilo non fora un trono, aquilo fora que Abelardo Caruncho levaba 10 horas seguidas comendo churros. Os churros non son máis que fariña e auga, todo enchoupado en aceite, iso dá uns gases, me cago na... Ademais, mentre escorría, caían os churros nas pozas e el collíaos de calquera maneira e a bordo que hai palometa. Total, e resumindo, que se lle formara unha revolución gaseosa no estómago. O gas é moito máis lixeiro co aire, o gas ten unha tendencia natural a ascender. O gas pensou, imos pa fora pola porta de arriba, pero pola porta de arriba o gas non puido salir, sabedes por qué? Porque estaban entrando os churros, non se estaba respetando unha norma elemental de urbanidade que di, antes de entrar, deixen sair. É unha norma moi importante, témola que aprender para cando fajan o metro desde Vedra a Santiago, coa parada aquí, no Torrego, aquí no campo da festa. Entón, antes de entrar, deixen sair. Entón o gas, como? O ave tamén, o ave, si señor, o ave ulla, que vai a pro ulla. Di, total, que o gas, ademais de ser moito máis lixeiro co aire, moito máis listo co demo. Entón pensou, que? Que non pode ir para fora pola porta de arriba? Vou para fora pola porta de abaixo. E foi para fora pola porta de abaixo. Aquilo non foi o que estades a pensar. Aquilo non foi o que estades a pensar. Aquilo non foi un peido. Aquilo non foi un peido. E antes de seguir, deixeseme que reivindique a palabra galega peido, porque se a comparamos coa súa correspondente en castellano, mirade, pedo, peido, me tirei un pedo, cajei un peido. Estaba un día eu en Ávila, contando en castellano naturalmente, en un momento dado chego a este punto e pensou pa min, esta palabra teño que decirla en castellano, que fea vai quedar, e dixenlle ao público, que coñecía de outras veces, dixenlle eu, estimado público, si non me lo toman a mal, que por mal non lo hago, yo esta palabra que viene ahora la voy a decir en mi idioma, en gallego, peido. E un catedrático de lengua española levantouse e dixome, tiene usted razón, caballero, tiene usted razón, peido, esa aí le dá más salida, peido, esa aí le dá mordiente, esa aí le dá coeficiente de penetración, peido. Aquilo non fora un peido, aquilo fora a gran peidada universal, aquilo fora o pai de todos os peidos do mundo. Tachan, tatachan, tachin, tachon, chin. Isto non quer dicir que fose un peido retransmitido por Eurovisión, quer dicir que nese momento Abelardo Caruncho sentiuse como anagrama de Eurovisión. Sabedes como é o anagrama de Eurovisión? É un círculo rodeado de rayos. Ele era o círculo. Ai, que fixen polo meu círculo. E os rayos eran as miradas dos veciños da parroquia, confluindo acusadoras sobre el. Tachón, tatachón, tachón, peidón. É unha destas situacións en que disculpas das? Que excusas pides? Paja
ti, non discutades. Paja todo. Oiches, paja o meu tamén. É que están aí a discutir e non aquí me están competindo. Paja e fora. Dijo que disculpas das, non tes nada que facer. O mellor que podes facer, como di nas películas, é calar, porque todo o que digas pode ser utilizado contra túa. Ademais, que xa falaches demais é por onde non se fala. Así que Abelardo Caruncho marchou pa casa, meteuse na cama, dormiu. Pasaron 9 horas. A mañá seguinte foi po traballo e pensou el, o do peido xa foi onte, hoxe xa non importa. Pero resulta, pero paja dunha vez, non discutas tanto, me cajo na. Resulta que iba andando po traballo e todo o mundo ao cruzarse con el comentaba: aí o vai, onta noite, un peidazo ese que vai aí, pero un cacho peidazo, quen? Ese sí, pero ese pequeniño, como lle cabía dentro? Estaría comprimido, non sei, pero cabía. El pensaba, joder, cajei un peido e xa vou quedar o cajapeidos pa sempre. Aquí na parroquia se me vai conocer a miña familia polo cajapeidos, aí vai o cajapeidos. E pensou el, aquí o que non hai cultura, aquí non hai cultura. Nos anos 50 emigraron moitísimos galegos. A maior parte fuxían da miseria económica, outros da miseria política. Só un, Abelardo Caruncho, emigrou a América nos anos 50 fuxindo dun peido. En América foi que ben, fíxose rico. Pasaron 10 anos, pasaron 20, pasaron 38 anos e un día Abelardo Caruncho empezou a sentirse mal, a non comer, a non dormir, a non xogar o dominó. Foi o médico e o médico dixo, e miralo por rayos: lo que vos tenés, che, Abelardo, viste, no es del cuerpo, lo que vos tenés, che, Abelardo, es del alma. Vos tenés el alma con eso que sienten los gallegos cuando hace tanto tiempo que no vuelven a su tierra. ¿Cuánto tiempo hace que vos no volvés a tu tierra, gallego? Y dice 37 años. Vos tenés eso que cantaba un cantante que fue portero del Real Madrid y también gallego. Tenés morriña, saudade, hey. Eso es lo que vos tenés, morriña, saudade, hey. Abelardo Caruncho dixo, sí, ten razón, señor doutor. Eu teño morriña, teño saudade, teño hey, eu teño que volver. E despois de 37 anos na Argentina, Abelardo Caruncho decidiu volver con la frente marchita. Decidiu volver. Foi a consignataria de buques, propietaria do buque no que chegara a Argentina, pediu un billete e ríronse del. Dixeronlle, gallego boludo, a España xa non se vai en barco. Hostia, entón que se vai a nado, dixo el. No, gallego, a España se vai en aéreo. Vos sabés lo que é un aéreo, gallego? E eu dixo, pensou el, hostia, xa chegou a miña fama aquí. Pero levaba tantos anos na Argentina que si sabía o que era un aéreo. Dixe, si, un aéreo é un avión. E vos tenés miedo a volar en avión, gallego? E dixolle, bueno, a voar en avión non teño medo. O que teño medo é que o avión deixe de voar, iso sí, pero a voar non hai. Total, que atravesou o Atlántico, chegou a Madrid, de Madrid chegou a Peinador, de Peinador chegou a Vigo nun taxi, sentou na rúa Uruguai a esperar o tranvía de Bayona, que era un tranvía que existía en tempos, e o tranvía non pasaba, joder, non pasa o tranvía, preguntoulle a un tipo, agora pasa o tranvía de Bayona. E dixolle, señor, pero o tranvía de Bayona xa non existe. O progreso acabou con iso, me cajo no progreso, xa non hai barco, xa non hai tranvías, moito cambiaron as cousas. Pois cambiaron, señor. Como fago para ir á miña parroquia? Colla un autobús, colleu o autobús, pegou a cariña contra o cristal e quiso recuperar a súa memoria, como que envolva San Xulián de Sales despois de 30, hai moita xente que migrou e volve, e de repente todo cambiou. Por exemplo, un señor que volve 40 anos ou 50 máis tarde e vai a Laraño, diz, hostia, os campos onde van? O millo que se botaba aquí que foi del, e mira ali unha xente, diz, estes de onde raios son, e mira un e di, carallo, este parece de Vigo, por mí dijo, pola pinta que ten, estaría extrañado. Este home estaba extrañado, o progreso cambiara a Vigo, non quedaban ríos, fontes, regatos pequenos, non quedaba nada. Dixo, me cajo, non queda nada, non queda nada. Entón subiu un outeiro e desde o outeiro mirou a praia onde estaban as vellas apañando argazo. O que pasa que as vellas xa non estaban. No seu lugar había unhas señoritas tomando sol en topless. Aí Abelardo Caruncho considerou que o progreso, cuidado, tamén tiña as súas cousas boas, pero aquela alegría duroulle pouco, non viñera para iso. Entón de repente pensou,
o lugar onde pode permanecer parte da memoria de cando eu marchei é o cemiterio. É como alguén que volve aquí e decide entrar nese bonito cemiterio que temos aquí cerca. El decidiu entrar no cemiterio e tivo a sorte que entrou pola parte bella e todo estaba igual na parte bella e puxose moi contento e empezou a saltar entre as tumbas, a saltar entre as tumbas. De repente mirou unha tumba cun nome, Evaristo Camesello, e pensou, me cajo na, Evaristo Camesello era amigo meu. Cando eu marchei en xaneiro do 51, el non morrera. Cando morrería este home? A data da morte non viña, estaba borrado. Entón mirou unha señora que lle estaba pondo flores ali ao seu finado e preguntoulle, señora, a señora non o recoñeceu. Faja o favor, señora, díjame cando morreu o home que está aí enterrado. A señora chegouse a tumba e díxolle, iso é moi fácil, señora. O home que está aí enterrado morreu no ano do peido de Abelardo o Caruncho. Alá está enterrada a muller, alá está enterrada a muller que morreu de, como lle chaman hoxe en día? Hoxe en día chaman de tuberculosis, antes chamaban de tisis. Iso foi 7 anos despois do peido de Abelardo Caruncho. Mire, alá están enterrados os rapaciños que estaban a xogar na canteira, toparon un barreno, bateronlle cunha pedra, pimba, non quedou nada deles, criaturinhas. Iso foi 30 anos despois do peido de Abelardo Caruncho. Mire, alá co fondo todo é novo. Ali non poñen os mortos no chan, na terra. Ali poñenos en nichos de 4 bocas. Eses cómpranos os de Vigo, porque son soleadiños, con vistas ao mar. É unha maravilla eses nichos, O morto que metan no nicho de arriba nun día soleado, saca a cabeza pa fora e mira a ría de Vigo, a ría de Pontevedra e a ría de Arousa. Mire que lle digo. Iso é de 32 anos despois do peido de Abelardo Caruncho. Total, e terminando, que aquela vella estaba disposta a contarlle a Abelardo Caruncho a historia dos defuntos da parroquia, tomando como punto de referencia, igual que nos tomamos o nacemento de Cristo. As cousas son antes de Cristo ou despois de Cristo, ADC ou DPC. Ali as cousas eran ADPC ou DDPC, que quer dicir antes do peido de Abelardo Caruncho ou despois do peido de Abelardo Caruncho, como se o peido de Abelardo Caruncho fose un segundo gran Big Bang que inaugurase unha nova era. Só que Abelardo Caruncho xa non estaba ali, deixou aquela muller coa palabra na boca e o peido na memoria. Foise, colleu o autobús no que chegara a Vigo, non tase a peinador, nun avión pequeno a Madrid, nun avión grande a Ezeiza, Aeroporto Internacional de Buenos Aires, emigrou por segunda vez e nunca máis volveu, porque a memoria, esa bendición que nos permite a nos recordar as cousas, a min, por exemplo, contar esta historia, esa bendición para Abelardo Caruncho transformarase nunha terrible, terribilísima maldición. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas.